porque nós non nos confundimos, a pesar de que moitos queiran, de inimigos. Chegamos aquí para sumar, para mobilizar os desencantados, os que pensaban que non había outras maneiras de facer política, os que se iban a quedar na casa, os que non creían nas fórmulas políticas. Chove en Santiago, meu doce amor, non? Como era aquilo? Pero o tsunami ven despois da choiva ou coa choiva e sabedes que o tsunami provoca que os primeiros que fuxen son as jaibotas e os jaibotóns. Fora de todo control democrático están nos escuros despachos da City de Londres ou de Wall Street ou de Frankfurt ou dos cubículos do cuarto Reich in Vermach alá en Berlín dando as ordes que eses monecos de ventriluco van executar. E evidentemente é o primeiro que compre mudar. O primeiro que compre mudar é restablecer as liberdades no sentido propio, restablecer os resortes democráticos no sentido propio a palabra. Nós non podemos ser máis que unha ferramenta de todas e todos vós. Por que estamos nós sendo capaces de reactivar a toda a cidadanía, tanto mozos como veteranos, que xa non creía que votar servise para algo? Porque o que estamos demostrando é que nós o que estamos a facer é recoller das fontes dos distintos segmentos da cidadanía organizados non só as súas reclamacións, as súas protestas, tamén as súas alternativas. O señor Feijóo, que se cree? Que cando se protesta na plataforma pola sanidade pública, cando se protesta nas rúas, cando se van manifestacións, son simplemente algaradas que di o señor de los Silillos. Esa plataforma ten unha alternativa que fai perfectamente viable unha sanidade pública universal. Polo tanto, non só que facemos é leválo ao Parlamento. É o noso cometido ser a ponte para chegar a lei. Non inventamos nada. Aos expoliadores, aos que están destruindo incluso o escaso edificio de autogoverno limitado que foi logrado en 1981 co sangue de Bóveda, co sangue dos comunistas, socialistas, republicanos, co sangue dos guerrilleiros, co sangue dos concellas, do ponte, do piloto, co sangue das mulleres que apoiaban os guerrilleiros e que foron masacradas como eles, as mulleres que aparecen agora, reivindicadas.